Pois cando lles propusemos facer esta actividade de comunicación de guerrillas, o primeiro instante foi que non querían participar, mayoritariamente, que non entendían nada. Antes de que nos lo dijeran no sabía lo que era el activismo, pero después fuimos ahí investigando y pues nos fue gustando más. Cando empezamos coas actividades, que foron 3 días con todo o proceso de creación, pois foronse metendo na actividade e no proceso creativo e empezaron a xurdir ideas. Hoxe, como se pode ver aí ao fondo, cos meus compañeros de terceiro da ESO, tapamos unha fonte con tela negra para simular o derrame de petróleo para concienciar a gente sobre o desastre do Prestige de fai 22 anos. O tema de Prestige non foi a primeira lección. A primeira lección foi a contaminación de océanos. Na búsqueda de información atoparon que preto das nosas costas, en Galicia, houbera un incidente, unha catástrofe. Impactoume porque, claro, foi moito tempo que le levaron quitar o petróleo, aínda queda un pouco, pero xa coñecía, xa me falaron meus pais sobre iso, porque miña nai foi tamén a axudar ali. Aos QRs levan a un PDF que che conta un pouquiño o que pasou no Prestige, a contaminación e todo eso. Pues sí. E tamén sei o que os pellets. Os peles foi posterior á idea que tiñamos nos plantexada co traballo de investigación. Polo tanto, eles valoraron, aínda que sexa unha desgracia, moi positivamente o seu traballo de investigación, sorprendidos de o que estaba a acontecer actualmente 22 anos despois, e incluso, algo que nunca tiveran en mente, pensaron que podían participar na recollida de microplásticos das praias. É dicir, pasaron de non entender co que ian traballar a ser activistas. É ensinanza, pero de outra maneira, en plan, aprender desta maneira é moito mellor. Para a maioría de mis compañeros yo creo que sí que ha habido un gran cambio a la hora de ser conscientes de los problemas que hay hoy en día sobre esto. Entonces yo creo que ha servido bastante esta actividad. Recordar es una forma de concienciar para el futuro.